As primeiras cosmogonías orientais fundamentábanse na auga, sin embargo, foi Tales de Mileto que puxo o primeiro elemento, o argé, na auga, non? Entón, a partir deste elemento, segundo el, pois fundamentábanse ou baseábanse todas as cousas. Logo, Empédocles xa adoptou a teoría dos 4 elementos, basándose tamén en unha serie de filósofos como Heráclito e Anaximenes. E, finalmente, Aristóteles retomou a teoría dos 4 elementos de Empédocles e tuvo unha gran influencia de cara ao nacimento da química moderna. Ben, a auga como elemento pode ser analizado dende varias ópticas. Temos a perspectiva da auga como base da actividade económica, a xeopolítica da auga, a contaminación da auga, logo tamén a auga como xeradora de enerxía e a auga como lecer. Neste caso, teríamos que falar do termalismo, deportes acuáticos, etc. etc. Ben, eu vou achegarme á auga na cultura tradicional galega, non? Uns certos achegamentos, porque tratar todo o tema é moi complicado e non daría tempo. Ben, entonces, eu parto de dúas premisas fundamentais, non? A auga percíbese como clara orixe da vida. Indudablemente, isto sábeo tanto o campesiño galego como doutras comunidades e nacionalidades, mas a auga pode ter un problema, que non a Asia, o cal provoca unha importante seca, ou ben que a auga emane da parte celeste dun xeito violento, entón aparecen treboadas, pode vir acompañado de pedrisco, etc. etc. Co cal, digamos, o campesiño ten que utilizar unha serie de elementos para erradicar estes males que lle van a afeitar, además dun xeito claro e evidente, a súa economía que se fundamenta en gran medida no agro. A segunda premisa sería que o campesiño tamén necesitou e sigue necesitando a agua como elemento fecundador e, ademais, tamén como instrumento básico para curar determinadas doenzas non só humanas, senón tamén do gando. Agora ben, que tipos de auga podemos considerar na cultura tradicional? Ben, na cultura tradicional había 2 tipos de auga. A auga da riba, tamén chamada auga do ceo celeste, e tamén a auga da terra. Ben, a auga do ceo, indudablemente, trátase tamén da chuvia, que, como dixemos, pode caer dun xeito manso, lento, o cal está provocando beneficios, ou ben dun xeito violento. Neste momento é cando se producen treboadas, pedriscos, etc. etc. Ben, o campesiño, nestes casos, utiliza unha serie de instrumentos, unha serie de canles para erradicar, digamos, este primer problema. Entre eles, o toque de campás. Na provincia de Lugo coñécense varias campás que teñen este carácter benefactor. Por exemplo, a campá do Santuario dos Remedios de Mondoñedo,
Unha das campás tamén dos Escolapios de Monforte e logo tamén a campá do San Adrián e San Xulián de Carballido, en Pacios. Vos repito que hai unha serie de elementos ou instrumentos, como dixen, o toque de campás, logo queima de follas do ramo de laurel que se emprega o domingo de Ramos, logo tamén a auga do día do Sábado Santo, e finalmente os conxuros dirixidos ben a Santa Bárbara ou outros santos. O segundo problema, estou sintetizando moito, porque deste xeito non se pode dar así ben unha conferencia. O segundo problema, digamos, é erradicar, digamos, a sequía. Temos que non só nas culturas africanas, sino en outras culturas asiáticas, incluso tribus australianas, bueno, pois hai un mago, un chamán, un facedor de chúveas que utiliza unha serie de rituais baseados na maxia imitativa ou homeopática para atraer a chuvia. Indudablemente, isto foi a base de que, co paso dos tempos, tamén houvese rituais de inmersión que xa empregaban, digamos, na Grecia clásica, con estatuas que simbolizaban as divinidades da fecundidade. Entonces mergullábana en auga. Bueno, pois este ritual que empregaban os gregos e logo os románs tamén utilizouse na ortodoxia, digamos, católica a partir do século XIII e ata os séculos XIX e XX, a pesar da resistencia eclesiástica. Rituais de inmersión, pois, por poñer algún exemplo, xa que eu saiba, non se utilizan, pero, por exemplo, cerca da Cervela, utilizouse un ritual de mergullamento dunha imaxe de San Roque. En Beade, en Allariz, tamén ata hai 10 anos utilizouse este ritual de mergullamento, pero dun xeito parcial, non total, sino parcial. Ben, a parte destes rituais de inmersión, hai, digamos, outra canle para erradicar a sequía, que son as rogativas. Entonces, a rogativa, digamos, é invocar a entidade sagrada, invocar a divinidade, digamos, para acadar chuvia ou bo tempo. Hoxe en día todavía quedan restos destas rogativas, como, por exemplo, pode ser a que saíu este ano a nivel de conservar a tradición, que é a do clamor, que ten lugar en Lalín e na Golada. Aí vaise dunha parroquia a outra nun trayecto de 14 kilómetros, concretamente. Vaise de Bermés a Vilariño para pedir auga e ao revés para pedir bo tempo. Entón pasan por unha serie de parroquias, en cada unha destas parroquias polas que pasan, entonces incorpóranse as cruces procesionais de cada unha destas parroquias completando o recorrido. Tamén no santuario de Penarredonda, aí en Paradela, había unha rogativa moi curiosa que iba de Penarredonda, digamos, a San Facundo para pedir chuvia, pero en cambio, cando había que pedir bo tempo, iba de Penarredonda a San Vicente. No intraactual,
propiamente a rogativa siga habendo algunhas pervivencias, máis ben por conservar a tradición. O que sí siga habendo é bendicións de campos, bendicións de animais, que tamén se levan a cabo facendo previamente unha procesión. Por exemplo, en Porto Marín, na festa do follato que ten lugar no mes de xullo, na primeira quincena, pois celébrase unha procesión e ao rematar a procesión o crego realiza o ritual, digamos, de bendicir os campos que se mostran a súa vista. Tamén, por exemplo, na festividade da Virxe de Montserrat en Monforte, celebrada, cosa que se celebra no mes de agosto, sai a procesión, digamos, polo cume do mosteiro de Pino, e chegado nun momento, o crego bendice os campos do val de Monforte. Ben, con respecto á auga da terra, ben, temos que, antes de entrar, digamos, nos cultos propiamente que se dan hoxe en día, desde o punto de vista do cristianismo ou catolicismo oficial, hai que ter en conta os cultos que había indígenas ou prerromanos. Entonces, temos noticias a nivel epigráfico dunha serie de entidades ou divinidades acuáticas, como pode ser a entidade de Bormánico e Navia, predominando esta sobre as demais, xa que se atoparon aproximadamente unhas 10 inscripciones epigráficas, algunhas delas estudiadas por don Nicandro Ares. A chegada dos romanos, estas entidades sacras convertíronse ou deronse chamar en ninfas. E logo no século VI, San Martiño d'Umiense, século VI despois de Cristo, San Martiño d'Umiense fixo unha condena de todos os cultos prerrománs, dos cultos indígenas e tamén dos cultos priscilianistas. Todos estes cultos baseábanse en invocar e adorar os distintos elementos da naturaleza, é dicir, cultos ligados ca auga, cultos ligados ca terra, co lume e incluso con influencias astrais. Isto deu lugar a unha cristianización de cultos, o que motivou que donde había cultos á auga, cultos á pedra, cultos ao lume, se fosen construindo, erixindo capelas, ermidas e igrexas. Agora ben, houbo que conservar de todos os xeitos algúns destes cultos, pero adaptados á entidade sacra correspondente. Por que? Porque senón existiría unha desviación en masa das persoas que lle interesaban, digamos, a nova ortodoxia religiosa este culto. Ben, que usos podemos distinguir hoxe en día con respecto á auga? Bueno, pois hai un uso purificador, é dicir, sábese que todas as culturas, todas as religións do Occidente como do Oriente, incluída os musulmáns, utilizaron e siguen utilizando rituais de inmersión, aspersión e ablución e moitas de súas facetas para purificarse. Concretamente, xa, digamos, o poeta Ovidio nos seus fastos xa nos comenta que na antiga Roma había a festa das Palilalias en honor de Palas Atenea,
na que existía o ritual, digamos, de purificar os gandos e purificar os espazos e lugares donde habitaban. O segundo uso é de carácter adivinatorio. E temos un antecedente claro deste uso nas ordalías. Nas ordalías que podían ser por auga ou ben por lume para chegar, digamos, ao veredicto si algo era verdadeiro ou si algo era falso. Estas ordalías xa se coñecían en tempo dos sumerios, é dicir, 3000 anos antes de Cristo, conservándose fontes documentais no Código de Hammurabi do ano 1300 antes de Cristo. Estas ordalías, aínda que foron prohibidas pola Iglesia no século IX, seguíronse mantendo ao todo longo da Idade Media. Podemos citar unha ordalía baseada na auga que se efectuou aquí precisamente a carón das termas romanas cun matrimonio procedente de piugos para saber si ese matrimonio había roubado ou non pois algo en cuestión. Ben, das ordalías hoxe en día temos unha herdanza que se fundamenta nunha serie de fontes, como por exemplo a fonte que hai en San Andrés de Tinsido, ou xa dun xeito máis cercano a fonte que hai do San Adriano en Goiriz, preto de Vilalba. Aí todavía sigue existindo un rito oculto, secreto, que consiste en botar migas de pan ou pequenos anacos para saber, digamos, a existencia de determinado feito. O problema radica en que si esas migas ou eses pequenos trozos de pan van ao fondo, o presaxio, digamos, según a tradición popular, é negativo. O terceiro uso é o uso da fecundidade. Entón, aquí, a fecundidade pode ser por auga de mar, por auga de río ou por auga de fontes. Con respecto á auga do mar, o ritual que mellor se conoce é o ritual existente na Lanzada, en Pontevedra. O ritual, digamos, famoso das 9 ondas do mar. Sen embargo, antes de levar a cabo este ritual, que hai 3 datas moi concretas, na Ascensión, na noite de San Xoán e no fin de semana no que se celebra, digamos, a festividade da Virxen da Lanzada. Son os 3 días máis normais para facer este ritual, pero non exclusivos. Repito que antes de levar a cabo este ritual, digamos, a muller pois leva a cabo, dá 9 voltas, é dicir, fai, se credes con outras verbas, o ritual de circunvalación ao redor da capela. E logo de levar a cabo ese ritual de circunvalación, expida de a cintura para baixo é cando leva o ritual propiamente dito, o ritual das 9 ondas. Ben, con respecto á auga xa de fontes, eu podo falaros, é unha pena que, de varias fontes, por exemplo, a fonte de Recerende en Pantón é unha fonte que actualmente, digamos, a xente leva e incluso hai persoas do lugar que mandan a persoas que non son dese lugar porque a tradición comenta que é unha auga fecundadora que combate a esterilidade. Por exemplo, a auga da fonte da Aranga na Coruña non só combate a esterilidade ou é fecunda para a muller, sino tamén para os campos, provocando mellores colleitas
e tamén mellores partos nos animales. Logo tamén a fonte de Entines, situada tamén na Coruña, pois tamén provoca fecundidade, digamos, nas mulleres. E logo hai unha fonte aquí en Guitiriz, a fonte de San Breixo, ligada ao santuario do San Alberto, que digamos que hai uns rituais ligados ca fecundidade de terras e tamén de animais. Ben, xa entrando no uso terapéutico da auga, distinguir por unha banda as virtudes curativas da noite do San Xoán, virtudes que podemos sintetizar, por exemplo, beber da auga de Nove Fontes é bo para combatir o bocio. Logo, a mistura de ervas e flores con auga introducida nun recipiente e deixada ao rocío é boa para doenzas da pel. Este é un ritual que aínda hoxe en día adoita utilizarse. Tamén, a nivel humano, ata hai poucos anos, había persoas que pola mañá cedo do San Xoán daban rolos pola erva, porque a tradición decía que iso era moi bon para determinadas doenzas da pel, ecemas, sarna, etc. Como é tamén bon sacar o gando pola mañá cedo o rocío. Vese claramente que hai unha asociación importante dunha serie de elementos: auga, lúa, muller, vegetal. E isto por qué? Porque todos teñen un denominador común, que é a fecundación. Virtudes das augas de fontes sacras dentro deste uso terapéutico. Ben, dentro deste uso podemos distinguir dous niveis. Un nivel daquela fonte dun santuario en que o romeiro devoto accede ao mesmo e logo bebe auga da fonte e leva nunha botella para as súas casas cunha finalidade moi variada. Sen embargo, hai noutras fontes nas que, ademais desto, a persoa realiza unhas abluciones, é dicir, lávase aquelas partes que considera que están doentes, e isto pode facelo ben con as mans ou ben usando panos. Cando usa panos, logo de facer o ritual, deixa o pano pois a carón da fonte, sempre e cando haxa unhas silveiras ou ben unhas ramas. Que quere dicir isto? Bueno, pois que está, de algún xeito, expulsando a enfermedade por medio do paño. Mas o ritual non acaba aquí, porque o pano, co paso do tempo, indudablemente, vaise deteriorando, vaise secando. Bueno, é o momento no que intervén, de algún xeito, unha influencia da maxia imitativa ou simpática. A medida que os panos van podrecendo, van secando, isto quere dicir na simboloxía na medicina popular que as enfermedades, que as doenzas van tamén erradicándose. Fontes na provincia de Lugo que levan a cabo actualmente neste ritual. Podemos distinguir algunhas. Por exemplo, na Ponte Nova hai dúas fontes asociadas a dous santuarios, o da Virxe de Conforto e logo tamén en Vilarmide o San Pedro Fiz. En Baleira, na parroquia de Martín, hai unha fonte no santuario do San Bernabé que utiliza estes mesmos rituais. Nas virtudes
aquí en Pedrafita, no Concello do Corvo, exactamente o mesmo. E así podíamos seguir citando, pero, bueno, con poñer algúns exemplos xa chega. Ben, e finalmente, hai tamén virtudes das augas, vimos virtudes das augas do mar, virtudes das augas relacionadas con fontes santas, virtudes das augas que están en sartegos ou que están en cubetas. A auga destes sartegos e cubetas normalmente é auga pluvial, auga de chuvia. Por exemplo, preto de Lugo, temos un sartego que é o sartego do San Matías. Entón, é un sartego asociado á festividade da Anunciación dese lugar. Segundo a tradición, todavía sigue existindo o ritual, a xente, dun xeito moi secreto, lávase a vista e determinadas doenzas do corpo con panos que logo deixa a secar nunhas silvas que hai a carón deste sartego. Tamén, en Paradela, no interior da igrexa, digamos, de Santa Cristina, hai un sartego no muro dereito que comunica, digamos, co interior da igrexa. Ese sartego está mediano de auga todo o ano. Hai moitas persoas que collen a auga dese sartego dende un punto de vista curativo para sandar determinadas doenzas. E, finalmente, auga das cubetas. Aquí podemos distinguir o santuario que hai en Lestrobe, dedicado a San Martiño Dumio, e que hai por aí uns 20 anos un compañero noso de profesión, concretamente Miguel Novo, fixo un estudio moi curioso deste santuario. Pois ben, neste santuario hai unha serie de cubetas, e de 3 cubetas, cada unha delas é específica para curar unhas doenzas determinadas. Ben vista, ben oídos, ben cabeza. Ben, solo me resta xa dicir aquí a García Gesto, que así como fixeches unha importante exposición pictórica na que utilizas como elemento a auga, suxiro a idea de que cando fagas próximas exposicións penses noutros elementos como pode ser o aire, como pode ser a lume, porque xa da terra xa hai moito pintado. Moitas gracias.